¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia. Del garaje, del coche, del negocio. Soques. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Moi boas festeiros e festeiras. Estamos aquí en Barro, na festa do viño. A min eu non son moito de viño, pero que queréis que vos diga? Vou no probar. Aquí hai viño, pulpo, rosquillas, verbenas, hai de todo, hai de todo.
Hoxe é venres e damos comenzo a festa, pero o domingo volveremos, porque o domingo a festa sigue, é todo o fin de semana. Quero agradecer e as entidades que colaboran co Concello para que esta festa sexa posible, que son a Diputación de Pontevedra e o Consello Regulador. E entón, en nome desas institucións, vai agora que intervir primeiro Ricardo Martínez, que é diputado provincial, e logo darelle paso a Isidoro, o presidente do Consello Regulador. Nós, desde a Diputación, como Diputación, seguiremos colaborando e apoiando estas festas gastronómicas de enología e gastronómicas, que isto dinamizan os povos, como é Barro, que dinamiza toda a contorna. Dar os parabéns ao Concello, parabéns á Regueira, ao Consello Regulador por seguir apostando por facer esta festa, que a pagades durante moitos anos, que pasedes ben, os festes aquí de orquestas, cata de viños, castañadas, de vin, de festas para dar, parece que o tempo vai nos acompañar este fin de semana, entonces que pasedes ben, que disfrutedes, hasta o ano. Temos viño, pulpo, rosquillas, orquestas, diversión, por suposto, pero como non, hoxe vimos a ver o gran pregón da Festa do Viño. Estuvemos pensando que era o momento tamén de darlle a posibilidade de que nos fixera este pregón a unha persona implicada no que é o viño de denominación de orixe hoxe en día, e dixemos, bueno, pois mira, hai unha persona, Salomé Cancela, socia de Moraima, a cooperativa que temos en Barro, que acompaña os outros tres adegas familiares a elaboración que se fai en Barro das Rías Baixas, e ao mesmo tempo é unha muller que presidiu a cooperativa, tamén foi a primeira muller de Barro que estuvo como vocal no Consello Regulador. Se o primeiro ano da Festa do Viño de Barro, cando eu estaba facendo aquí a SB no grupo escolar, e non fagades números, que xa sei que vou bella, alguén me dixera que eu ia estar aquí hoxe dando este pregón, non o ina creer, porque como diría Balbino, eu son unha ninguén, unha rapaza de aldea. Pero unha rapaza que tivo o privilexio de nacer nunha das familias de Barro, de Agudelo máis concretamente, pioneiras no cultivo do albariño e caíño neste concello. Para os que non me coñezades, eu son filla de Mercedes de Mariño, neta de Evangelino e bisneta de José. E tamén unha das socias fundadoras da adega Viña Moraima, da que fui presidenta. Como a miña, son moitas as familias deste concello cunha fonda tradición colleiteira. E de igual xeito que dixe que sí para dar este pregón, fixen o mesmo na primavera de 2006, cando os meus pais me comentaron que se estaba a falar de facer unha pequena adega en Barro. Colleiteiros que, como a nós, ata o ano anterior vendíamos a uva a unha grande adega e que dun día para outro vimos que se rompían os contratos asinados, acordamos en facer algo novo. Lembro perfectamente as ceas familiares do Nadal de 2005, cando nos imaginábamos montando un furancho e pagando autobuses dende Pontevedra para que a xente pudera vir e beber sen ter que conducir despois. Porque iso sí, o consumo do viño ten que ser responsável e non podemos poñernos en perigo, nin moito menos os demais se tomamos os viños e conducimos despois. Temos o albariño como caste predominante, pero tamén o caíño tinto, uva de gran tradición secular, pero que pola súa especial delicadeza e necesidade de atención e cuidados foi facéndose minoritaria. E unha xoia, o ratiño.
Recoñecemento especial temos que facer aquí a Ramón de Fonteila e Elisa de Pintos por preservar esta variedade e axudar a que chegase ata nós. E como non, o noso enólogo, a Roberto Taibo, o maior especialista no mundo neste tipo de viño. E un xenio, ademais. Inauguramos hoxe a edición da Festa do Viño número 46. Brindaremos todos xuntos, compartiremos experiencias que sempre teñen lugar ao redor do viño, ese que escollemos para celebrar as alegrías, pero que tamén reconfortan as tristuras. Disfrutaremos de 3 días de festa, nas que nos xuntaremos con familia e amigos e daremos gracias á vida porque un ano máis podemos estar todos xuntos, mentras facemos plan para vernos de novo ano que ven. Pola miña parte, non quero acabar sen dar as gracias ao Concello por facerme este agasallo e a vos, familia e amigos, que estades aquí hoxe comigo. Porque eu, como sen o viño, sen vos non sería nada. E como diría o bo evangelino, doxe dun ano e antes moitas veces. Que vaya rápido a buscar una botella, que tenga vino, que no sea un poquillo, que no botella, que vaya rápido a buscar una botella. Agua que no has de beber, déjala, agua que no has de beber, déjala, agua que no has de beber, déjala correr, déjala correr. Agua que no has de beber, déjala, agua que no has de beber, déjala, agua que no has de beber, déjala correr, déjala correr. Estamos con Salomé, a pregoeira deste ano da Festa de Viño de Barro. Salomé, que quixeches transmitir ti este ano dando o pregón? Porque isto ves unha fiesta moi familiar. Pois precisamente eso, o que quería era transmitir como que nos deixaron os nosos antepasados e evolucionou hasta chegar hasta hoxe. Moitos partimos de familias colleiteiras que se facía o viño para autoconsumo, depois para vender, pero pouco a pouco a xente foi intentando mellorar, facer uns viños de máis calidade, que primar, pois eso, a calidade non só a cantidade, e é o que hoxe nos levou hasta aquí, a ter viños que ahora están na denominación de orixe, en Barro temos 4 adegas. Entón, un pouco eso, como fomos evolucionando todos co paso do tempo. Pois eu creo que conseguiu o que quería, porque non sei se veredes, pero acabou chorando. Un pouquiño sí, porque ver a túa familia e aos teus amigos... É unha emoción. É unha emoción, porque aínda que intentas e non vou chorar, aínda que o intentas, porque son cosas moi privadas e moi íntimas, chega un momento en que non podes máis, estás rematando e eso, e ver que a túa familia está aí ao teu lado, os teus pais, teu marido, o teu fillo, xente que sempre te apoia, que sempre te di fai o que queiras, tira para adiante, eso é moi importante. E entonces, pois claro que sí, claro que me emocionei. Isto foi un agasallo que me fixeron no Concello. Foi un lujo. Para mí un agasallo que nunca vou esquecer.
Estamos co presidente da DO de Rías Baixas, Isidoro chamase. Isidoro, como vai a cosecha este ano? Pois a cosecha moi ben, se ve que moi ben, tuvo unha floración moi boa debido ao tempo que tuvemos a principios de junio, floreceu moi ben, está moi bonita a viña, está moi bonita, dá moito gusto ver como están as parras, está moi ben, pinta moi ben, si Dios quere non temos ningún tropiezo, desde aquí hasta a vendimia pinta moi ben. Eu teño unha pregunta que cantos litros de viño fixechedes o ano pasado en total? No, o ano pasado collemos en kilos, yo vou a decir en kilos, si lle parece 41 millón de kilos na DO Rías Baixas. 41 millón. É unha barbaridade, non? Pois é bastante, non? É unha DO, de todas formas é unha DO pequena, pero bueno, a DO Rías Baixas está collendo entre 41 e 46 millóns de kilos nestes últimos anos. Antonio, primeiro día probando viño, que tal o viño? O viño está bon. E a festa? Mellor. Que tal a festa? Ben. E a empanada esa que estás a comer, que tal? Mellor ainda. E o viño, ainda mellor. Mellor ainda. Isto é alegría a que dá. Alegría para o corpo para aguantar a festa. Claro que sí, home. Que tal o viño? Moi bo, moi bo. Que pasa que sabe a pouco. Como foi gratis. Hoxe aquí, mañana lá, pasado mañana feira, desde siento, vai pasando esta vida tal, y Bueno, agora damos a pasar a publicidade e a volta teremos sardiñada, churrascada, verbena e moita festa máis e diversión, por suposto. E xa sabedes, se queredes que gravemos a vosa festa, chamade ao 986 710741 ou enviádenos un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. lo viño de clarear, encanto no poco medre, y un benito, y un bello y un cantar. Sementaré, lo viño de clarear, encanto no poco medre, y un benito, y un bello y un cantar. Y un bello que de consellos, y un rostro de fume pan, que conte con todos os nenos, do cuco e do caspallas. Sementarei, lo viño de clarear, encanto no poco medre, y un menino, y un bello y un cantar. Que dije, sementarei, lo viño de clarear, encanto no poco medre, y un menino, y un bello y un cantar. ¡Arriba! A ver, os de curro tedes pasaporte para estar aquí en Barro. ¿Os de curro tedes pasaporte o no? ¿No tedes pasaporte? No me quieres y yo les digo que no necesito que me lo digan, que te quiera y el mundo ruede. Y el día en que tú me digas que yo te deje, te dejo y aunque me cueste toda la vida, no importa que llore y sufra todos los días, pero hasta que digas yo te dejo será ese día.
digo que no necesito que me lo digan, aunque te quiera el mundo ruede. ¡Ay, señoras y señores! ¡Rizomar y por los caminos! Me gustas tanto, me enloqueces y no puedo yo ocultar que en todos lados me apareces con ilusión en mi mirar. Es un secreto que contigo quiero compartir, con esos ojos que le han dado luz a mi vivir. Que esta noche no hay más luna que como tú me alumbre más, que mi alma reste la fortuna por tanta dicha que me das. Te quiero, lo siento en mi pecho, ese grande amor que me has hecho. Latido, te siento conmigo, yo quiero ser más de tu amigo. Convídante Supermercado Atlántico. Calidade e prezo na túa tenda de confianza. Produtos frescos de proximidade, do campo ao teu fogar. Aberto ao mediodía. Acuña, panadería e cafetería todas as mañáns. Gran variedade de pans e doces para os teus almorzos, merendas ou postres. É ideal para o primeiro café do día. Gómez Hogar. Últimas tendencias en interiorismo, decoración integral e instalación de cortinas con estudio personalizado, en Barro e en Caldas. Novo estilo mobiliario, propostas e solucións para o fogar e o teu descanso, cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Talleres Emicar, deixa a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes, nos cumprimos o derradeiro. Xa estamos de volta, festeiros e festeiras, e hoxe, domingo, imos ir cas catas de viños e cas sardiñadas, por suposto. E se hai tamén cachurrascada. Javier, que tal a cata? Como foi? A cata é unha alegría ver que cada ano melloramos en todo. E, claro, o viño, que é o protagonista deste certamen, deste evento que estamos aquí facendo hoxe en Barro, si eran 11 viños finalistas, eran 11 excelencias. E 11 excelencias que nos deixan a todos moi contentos. Difícil hora de deliberación para, efectivamente, seleccionar eses tres. Entendo que non debían de ser tres, sino máis, pero as normas do certamen así o recollen. Felicito enormemente a organización de aquí de Barro porque consiguen mellorar cada ano e vamos, moita suerte. Invito a que a xente se acerque aquí ao Pazo da Crega, donde nos esperan acontecementos fantásticos, aparte ora de unha comida de fraternidade aí estupenda, que se acerquen porque vale a pena. Pois eso che ia preguntar se estaba difícil ou non, pero vese que sí, estaba moi difícil.
Pois nada, pois moitísimas gracias, Javier. Gracias. E eso, xa sabedes, vinde aquí a Festa do Viño. Gracias a todos e boa Festa do Viño de Barro para todos. Bueno, estamos aquí na segunda cata, na cata de viños tintos. Viños da casa. Viños da casa, vale. Da casa. Esa é a diferencia da outra cata. Efectivamente, ali dentro son viños oficiais de Rías Baixas e aquí estamos con viños caseiros, do que fai a xente na súa casa para beber eles. E aquí sodes tan profesionais como ali, porque ali víaselle concentrados, Non, aquí somos máis. Pero máis enrollados. Tamén, somos máis profesionais e máis enrollados. Esa é diferente. E máis divertidos tamén. Pois a verdade é que sí, vésevos moi divertidos, Ali había un silencio. Aquí o xurado ten que ir en común co que é o viño da casa, que son viños máis divertidos, máis desenfadados, o que fai o abuelo, o que fai o paisano na casa, e como el quere sin restriccións, sin dogmas de os nin nada. E que tal, con cal te quedas? Non se pode dicir ainda. De momento ainda non se pode dicir, porque estamos catando, ainda nos quedan 2 categorías por catar, pero ben, a xente na casa está facendo as cousas moi ben. E tes un favorito? Un viño favorito? De cada unha das categorías que catamos, teño o meu favorito, teño. Só na tempestade, céu do meu prazer, faz minha vontade, vem que eu quero ver. Só na tempestade, céu do meu prazer, faz minha vontade, vem que eu quero ver. Como vai a preparación da sardiña? Bueno, a sardiña, o principal é unha boa brasa e que haxa tamén un material que sirva, non? Eso, todo vai indo, é que haxa gana de comela, claro. E como é a preparación? Aquí descongélanas? Sí, primeiro descongelámolas, despois collemos e descongelamos, botámoslle sal, dámoslle a volta, botámoslle sal outra vez e comimos, metémola a parrilla, para asar. E cantas horas tirades aquí facendo a sardiñada? Home, a sardiñada aí está máis ou menos vai levar 2 horas o facela. 2 horas solo? Sí, 2 horas. Eu creía que tirabades máis. Non, ademais son 800 kilos, Mi madriña, pois parece ben pouco, 2 horas, en 2 horas casi está todo asado. Pois vai a traballazo, Moi ben. Que é verdad, que é verdad. Sí, bueno, pois encantada, Vale, igualmente. Veña, pasade ben. Vale. Que pan de millo é para a sardiña saltado. Ten unha pintaza, Colle un cacho se quere. Sí, podo probar? Podes, sin problema ningún. O corrusco este. Vou no probar. Pues probas, sabes como está bo? Moi boa, é crujiente, gústame. Vale, pues leva un cacho se queres. Non, a mí Regalamos. non levo, xa levo este. Regalamos. Cola que dá lá atrás. Mi mae, hai unha cola tremenda. Canto levades aquí? Media hora. Media hora?
Estades ao principio. Sí. Sí. Eu provei o pan, gustoume moitísimo. Non sei as sardiñas. As sardiñas van a estar boas. A estar boas. Sí, teñen boa pinta, mira vali. Que son gratis. Son, coño. Home, por eso tanta cola. Paja xa non viña. Isto sí que é unha verdadeira cata. E non o dos viños. Boísimas, encantanme. Está boa? Están boas. Está boísima, eu proveina antes, está boísima. Pois come que están boas. Menos sal. Menos sal, está un poquinho salada. Vamos ben, que ten que restaurar pouco. Un día solo, que pasa? O médico. E xa se soluciona todo, non? Pois está. Mañamos o medio está todo solucionado xa. Bo día, aquí todo vale como mesa, non? Aquí todo vale como mesa, sí. Están de vicio. Están boas, sodes de aquí? De aquí no, somos de Puente Real. Pero vides máis anos, non? Bueno, sí, si se puede, sí. Cantos anos levades vindo aquí? Yo dos veces. Dos veces? Home, eu é a primeira vez que veño e desde logo que vou repetir, vou volver. Yo dos veces, ¿cómo está la segunda? Din que está máis boas, as sardiñas están máis boas que as do ano pasado, é verdad? Bueno, ahora sí que no te sé decir, pero este año están de vicio, ¿eh? Están boísimas. Oiches, é que aquí todo vale como mesa, Sí, de Barcelona venimos. Todos vale como mesa. Todo vale como cosa mesa. está bien y muy bien. Se agradece. Todo como mesa, es igual. buenísimo. Lo importante son las sardinas y el acogimiento. Un año pasamos por aquí y bajaban las cajas de los barcos y directamente iban a las brasas y nos la comíamos. Ideal, buenísima. Exquisito. A la brasa. Recién salidas frescas. Bien, más kilómetro cero. Estamos aquí con Xosé Manuel, alcalde de Barro. Xosé Manuel, que tal levas as festas?
Pois moi ben, porque todo o traballo que se fai durante moito tempo, moitas semanas, ver o resultado que estamos tendo de un tempo moi bo, que eso sempre se agradece. Era como esperábades? Pois sí, era como esperábamos que estivera así o tempo, porque eso significa que hai moita afluencia de xente. E eso paga a pena todo o traballo que se dedica para realizar unha festa tan potente aquí en Barro. É preciosa, a min esta festa encantoume, é a verdad. Sí, é un estilo diferente a outras festas do viño, non? Pero que ademais de promocionar o viño, que tamén é necesario e é bo, porque ademais Barro é unha terra de moi bo viño, pois para nós este evento que organizou o Concello ten un carácter moito máis importante en canto a convivencia social, a unhas actividades amenas para todo o mundo e diversas, porque fainos falta tamén ter estes momentos de disfrute, este momento de relación, este momento de que veñan moitas familias aquí a comer cos seus familiares de Barro, e entón, bueno, pois a festa redondease desa maneira, non? Pois iso, eu convido vos a que veñades aquí a festa do viño de Barro, e xa non pola festa, que é maravillosa, é polo sitio, que é precioso tamén. Moitísima xente e o nivel estaba moi complicado, houbo que facer dúas catas. Primeiro unha cata local, que fixo unha primeira selección, que está formado por Daniel Ferreiro, Ana Fontán, Manolo Silva, José María Guimil, Javier Núñez e Daniel Vázquez, que son veciños de Barro e tamén saben moito de viño, así que outro forte aplauso para eles, por favor. Premio cedido polo Concello de Ribadumia e para Barcala Burés. E contanos, que premios levaches? Primeiro, do Albariño. Terceiro, do Viño Caíño. Segundo premio do Tinto. E primeiro do Blanco País. De todos, sí, de todos que presentei, levei premio. Bueno, José, contanos un pouco do primeiro premio. Bueno, o primeiro premio é un amigo, eu se vin en representación a recoller o premio. É un amigo que fai un viño albariño maravilloso na zona de Camanzo, Vila de Cruces, sitio onde non pensas que se fai un viño bon, pero sí, hai xente que o traballa moi ben. O xurado da DO tivo que escoller ben e costoulle. Creo que a diferencia de entre uns e outros é pouquiña. Bueno,
festeiros e festeiras, hasta aquí o programa de hoxe. Xa sabedes, a festa sigue, eu quédome e invítovos, por suposto, a que para o ano viñades a Festa do Viño a Barro. E xa sabedes, se queredes que vayamos a vosa festa, só tedes que chamar ao 986 710741 ou enviade un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Para todos os eventos que teñades este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexas, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vilagarcía ou en decoplacarosa.com. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico.